o mellor quedan se reduxo a distancia, a modificación consiste neso, como era unha pavimentación en algún lado de Ovial e levarlo a Campo Redondo, de Campo Redondo a Fontefría, porque ese xa se vai a executar, xa está licitado, o que acabo de mencionar, que é na mesma vía. Entón, aí habrá que reducir os metros, que despois habrá que facelo con outra aportación, pero para poder acudir a esta subvención. Entón, temos que dar conta ao pleno deste proxecto con esta modificación. Votos a favor da ausencia. E agora a aprobación do proxecto, aprobámoslo no inicio e agora hai que aprobarlo con ese pequeno recorte. Votos a favor. Se teñen algo que preguntar con respecto a iso, ou se non fun clara na explicación. Vale, con isto xa en breve empezaremos con a licitación, porque para que non necesitando que teñen, se saben que teñen uns tempos no mes de setembro proceder a contratación. Algúnha moción de urxencia máis? Nós temos unha que nos chegou, ou se chegou non a víamos, e que nos parece tamén importante, que a moción é sobre os fondos Next Generation para as iniciativas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible en concellos de menos de 50.000 habitantes. Non sei se está... hai copias por aí para facilitarnos. Vamos a votar a urxencia. E logo paso a leerla. O que se pide que se negocie polo Ministerio coa Xunta unha reorientación e flexibilización dos criterios do reparto e dos prazos para a subvención.